Feijóo e o seu goberno son un problema importante para o desarrollo dos dereitos dos ciudadanos galegos, para o teito competencial e para temas tan importantes como para a financiación autonómica de Galicia. A comisión bilateral que se celebra onte o que pon en evidencia é que Galicia xoga en segunda división autonómica por culpa do señor Núñez Feijóo. Evidentemente, Feijóo hoxe está demostrando a Galicia que a súa falta de cariño a este país cando era membro da oposición provocou que Galicia non fixera unha reforma estatutaria adaptándonos ao que se deben chamar os estatutos da nova xeneración. Feijóo bloqueou a reforma estatutaria cando era oposición e, curiosamente, Feijóo non quere a reforma estatutaria cando é goberno. Debe ser un dos poucos presidentes, o único presidente de comunidades autónomas de España que se opón á reforma estatutaria na súa comunidade autónoma. Ayer quedou en evidencia que a única posibilidade que ten Galicia de equipararse co resto das comunidades autónomas de España que xa teñen un estatuto reformado pasa por abordar na Cámara Galega a reforma do estatuto. Se lle dice con claridade que non se abre nunca máis o camiño do atallo, o famoso artículo 150.2 da Lei Orgánica para facer as transferencias, e queda claro que a única vía que ten Galicia para mellorar o seu teito competencial é abordar a reforma estatutaria. Unha reforma estatutaria que significaría claramente unha millora e unha equiparación con todos os homes e mulleres deste país, de España, en dereitos e deberes. Que significaría unha millora para Galicia do modelo de financiación autonómica como tuvemos a oportunidade de comprobar cando se fixo a última reparto de financiación autonómica e, sobre todo, que había para que Galicia alcance o autogoberno, para que Galicia alcance o teito competencial máximo constitucional dentro dos elementos de autogoberno. Eu, en nome dos socialistas galegos, lle pido a Feijóo que aborde xa a reforma do Estatuto de Galicia. Lle pido a Feijóo que non siga condenando, como fixo os últimos 4 anos na oposición e este ano que leva no goberno, que non condene a Galicia a estar sin un estatuto que nos equipare con todas aquelas comunidades que xa o Partido Socialista está disposto a poñer encima da mesa o seu apoio parlamentario desde unhas bases preliminares de acordo para sacar adiante un estatuto de país. Creemos que todos os acontecementos que van sucedendo demostran que Galicia non pode seguir en estas condicións, que cada vez que seguimos así se dá un novo escenario de bilateralidade goberno-Estado, sempre vamos con menos forzas das que realmente podíamos ter. Eu sei que en Génova non queren oír falar de estatutos. Sei que Rajoy dixo que non tocan novos estatutos, pero creo que nin Rajoy nin Feijóo poden condenar os galegos e as galegas a non estar na cima do teito competencial que temos en toda España. Solamente facer un pequeno recordatorio que eu creo que é moi importante, non? Feijóo, Rajoy e Rato teñen unha estrategia para as caixas galegas. Unha estrategia na que levan traballando desde antes do verao. E a estrategia pasaba inicialmente por entregarlle Caixa Galicia a Caixa Madrid. Os emplazo a que repasen as entrevistas de Blesa no diario ABC e no País, donde dice con claridade que levan desde o verao preparando a integración de Caixa Galicia en Caixa Madrid. E dice literalmente que lle deixa encima da mesa solo para firmar a Rato esa unión Caixa Galicia-Caixa Madrid.
Feijóo toma unha decisión política importante no verao, que en vez de preparar a fusión de Caixa Madrid con Caixa Galicia, ou o SIP, decide modificar unha lei para controlar políticamente Caixa Nova, provocar unha fusión e meter no mesmo paquete de entregarlle a Caixa Madrid, Caixa Nova e Caixa Galicia unidas. Esa é a clave desta estrategia política. Disfrazar de fusión galega un control político de Caixa Nova e Caixa Galicia para entregarllas a Caixa Madrid. Que é no que vai acabar esta película. O PP galego vai acabar entregándolle Caixa Galicia a Caixa Madrid e se pode entregarlle Caixa Galicia e Caixa Nova, o van a intentar facer. Entregarlle un paquete galego limpio a Rato e a Rajoy e crear esa gran caixa do Partido Popular non é que o veña a dicir eu aquí. Eso o dice a dirección de Caixa Madrid e llevou a dar un dato que me atrevo a decir. Sigue habendo reunións entre Caixa Galicia e Caixa Madrid, fai 3 semanas en Sevilla e o sábado pasado en Toledo, donde siguen traballando na estrategia de Feijóo, de Rajoy e de Rato. En este medio tempo, se lle vai a mau e fan unha lei galega donde a dimensión de control político que ejerce Feijóo para chegar a esa fusión, entregarlle todo a Caixa Madrid, se pasa de frenada. Conculca a Constitución, conculca a Lei de Ordenación de Entidades Financeiras, a LORCA. E hai unha reclamación de constitucionalidade. Unha reclamación donde esencialmente o que lle ven a decir é que dentro da autonomía dun goberno autónomo, que a ten toda, non está o control político das caixas de aforros. E ese control político é o que está en recurso de inconstitucionalidade e é o que lle fai rasgar as vestiduras a Feijóo. O problema das caixas de aforros galegas está en Galicia. E a solución das caixas de aforros galegas pasa por Galicia. E cando Feijóo queira abordar desde Galicia a solución e cando isto sale ben. Botarlle as culpas a Madrid, pois é unha desculpa crónica e permanente de Feijóo. Pero o que está claro é que Feijóo recibe o sistema de aforro galegos no mes de agosto con un problema, pon en marcha toda unha maquinaria, multiplica ese problema por 10 e coloca o sistema de aforro galego en jaque mate no mes de febreiro.